de Afondamento realizarán unha exposición sobre o autor homenaxeado e comezarán as actuacións. Bos días, agora nós gustaríamos presentarvos un PowerPoint sobre Manuel Casares. Carlos Casares. 24 de agosto de 1941, pero aos 4 anos marchou para Xinzo de Limia. O futuro escritor vive nun ambiente entre Aldeán e Vilego, que recordará sempre con gran viveza e que volverá a aparecer unha e outra vez na súa obra literaria. Tivo unha infancia feliz, mas tamén tivo momentos tráxicos, como cando estivo a piques de morrer afogado no río ou cando tivo que salvar o seu irmán que estaba nunha situación similar. Foi o seminario de Ourense, xa que a súa familia materna era bastante católica, descontento para o seu pai de ideas escépticas e liberais. Neste seminario publicou o xornal clandestino El Averno. Falece en Nigrán o 9 de marzo de 2002. En primeiro lugar, actuarán os alumnos de terceiro de ESO que interpretarán un romance tradicional. Boas tardes, supoño que xa sabedes que os alumnos de terceiro de ESO estivemos gravando este curto, unha curta sobre o Camiño de Santiago na Idade Media, que se titula As Cienzas do Apóstolo, e que esperemos presentarvos a final de curso. Como anticipo, hoxe imos interpretar o romance de Don Gaiferos, que é a banda sonora da curta que preparamos nas clases de música. Queremos dedicar a Ramón Viras, que foi o que nos deu a idea de escoller o romance de Don Gaiferos. A música popular galega é rica en romances. O romance máis antigo da lingua galega é o de compostelán Airas Núñez, do século XIII. Hai romances galegos de diversas clases, históricos, amorosos, humorísticos e de presos. Pero hai un romance galego que hoxe é considerado como o máis interesante de todos, o romance de Don Gaiferos de Mormaltán, cantado por xograres e máis tarde cegos, que nos fala da dureza do camiño que todo peregrino debe afrontar e superar con gran esforzo e sacrificio. Xurdiu dun feito histórico, a morte de Guillermo X, duque de Aquitania, un día de Venres Santo de 1137, ante o altar do apóstolo en Santiago de Compostela. O Guillermo, duque da Alquimania, a mediados do século XII, decidiu peregrinar a tumba do apóstolo baixo o nome caballeresco de Gaiferos de Mormaltán, probablemente por necesidade espiritual de limpar algunha culpa. Faleceu mentre se atopaba na catedral unha vez concluída a súa peregrinación. Para finalizar este acto, imos cantar este romance. Oh
Os alumnos de cuarto de ESO interpretarán unha peza de Coldplay chamada Viva la Vida nunha versión arranxada especialmente pola nosa profesora Luz. no seu penúltimo concerto. Interpretarán dos cancións. A primeira, canción galego-americana do grupo Manulius, amparada pola produtora Tubo Productions. Que nunca escuches ninguén, desde que quixeche ser unha animadora, guapa, rubia e popular. Viña na zona do que ahora gustaba cheo facer bar do equipo masculino da USC. Menudo vacilo, vaya Cristo che montou. Canción galego-americana, Unha canción galego-americana, unha canción galego-americana, unha canción galego-americana de amor, de amor. Ríanse de ti cuando ibas no autobús, andando por la acera en un café school. Nas taquillas do instituto ao teu lado non pasaba nin o gato máis salvaxe, nin a jata máis pasada. Rompestes a xorar sen ni cierta pra onde vas. canción galego-americana, Unha canción galego-americana, unha canción galego-americana, unha canción galego-americana de amor, de amor.
Agora imos tocar a canción Galicia de Juan Pardo e Pimpinela. Contamos coa vosa colaboración. Cheveulle de repente alegría da súa xente nos seus paisaxes en primavera. Hoxe veulle a nostalgia dos seus montes e aldeas, dos seus anos a súa infancia, bebendo aire das súas ribeiras, chorando. Hoxe veulle de repente a alegría e a tristeza que sentiu cando marchaba aquela noite chea de estrelas. Se a vida me concede o desexo que eu queira, hoxe a vida eu lle pido que non a leve antes de vela chorando. Agora vai tocar a Abertura Galega, que é un grupo musical fundado fai 4 anos neste centro. Con este conxunto musical o que se pretende é chegar a todos nós tanto a música popular galega como a moderna ou a tradicional. Esperamos que o disfrutedes. Bueno, agora o grupo de abertura vai comezar por a Rosiña, que é unha rumba galega. Por favor, esperamos que vos guste e colaborai. Gracias.
premios como motivo das imaxes tomadas na pasada viaxe de fin de curso dos alumnos de cuarto de ESO e primeiro de banco. Hai dous premios, de acordo, un Accessit, é un premio especial para Lúa, pola súa... O título da fotografía de Lúa é Quixera ser, e Gaivota explica algo, Loluda. Sí, bueno, valoramos que, bueno, unha foto moi chula, pero aparte de eso que está moi ben composta. Vale, os centros de interés están xusto nas liñas horizontales, nas dos liñas horizontales e nas dos verticales. E, bueno, valoramos sobre todo eso, non? Que está moi ben composta. Bonito. Bueno, está todo moi ben, non é moi difícil. Elisir os ganadores, que realmente está todo moi ben. Entón, costou bastante elisir os ganadores. Bueno, todas están ben. O primeiro premio decidimos, así por maioría, que sexa Aldara. O título A través dunha porta. Entregou o premio Fernando, director. O cargo máis alto que había no radio. A ver, ¿para qué? Bueno, gracias a todos por participar neste concurso fotográfico. Para que as artes a unha millón. Como veis, o que tratamos tamén é que as viaxes que facemos de fin de curso tamén teñan este aspecto cultural. Como todo o mundo ten un móvil, todo o mundo pode ser artista.